un equilibrio perfecto entre tradición e innovación que se nutre da riqueza das súas rías e campos fértiles. Máis que unha etiqueta, a produción ecolóxica en Galicia representa unha forma de entender a alimentación e a gastronomía, pois conecta coas raíces e co ciclo natural dos alimentos para recuperar un legado de coidado e respecto pola natureza. Por tanto, cociñar con ingredientes ecolóxicos abre un mundo de posibilidades. Este compromiso coa excelencia está presente no traballo dos grandes cociñeiros e cociñeiras galegos, que, desde os seus fogóns, elevan a gastronomía galega a un nivel superior. Con premios e recoñecementos, apostan pola cociña de proximidade e pola posta en valor do produto ecolóxico como base dunha proposta culinaria que respecta o territorio e busca a máxima calidade. Porén, escoller un produto ecolóxico non é só unha cuestión de tendencia ou etiqueta, senón unha decisión consciente de apoiar un método de produción que promove a biodiversidade, potencia os pequenos produtores e garante que cada ingrediente conte unha historia real e auténtica. O labor destes profesionais gastronómicos tamén desempeña un papel clave na educación dos consumidores. A través das súas creacións conseguen sensibilizar o público sobre a importancia de escoller produtos máis sostibles e fomentar unha maior conexión coa orixe dos alimentos. Os seus pratos non só sorprenden polo seu sabor, senón que tamén transmiten unha mensaxe clara. A gastronomía do futuro debe ser respectuosa co medio, coas persoas e coa cultura que a sustenta. Sen dúbida, a combinación entre produtos ecolóxicos, coñecemento ancestral e novas técnicas abre un horizonte cheo de posibilidades para seguir posicionando Galicia como un destino gastronómico único. Aquí, a terra e o mar seguen marcando o ritmo da cociña e os grandes cociñeiros e produtores continúan coa tarefa de preservar esa esencia. Bueno, que tal? Bos días, benvidas e benvidos a esta mesa redonda na que imos falar da excelencia da gastronomía ecolóxica galega. A partir dela imos abordar outros temas que teñen moito que ver con produción, con calidade, con valor engadido, con unha cuestión que non é estrictamente gastronómica, pero que penso que tamén é moi interesante e está ligada últimamente á gastronomía dun xeito moi importante, como é o turismo e como podemos modulalo a través da gastronomía, da calidade do produto. Para facelo, imos contar con 4 acompañantes na mesa. Comezo por aquí, ao meu carón está Livia Estévez, que é a chef coordinadora dos comedores escolares Kilómetro Cero. Que tal? Moitas gracias por vir. A continuación, Julio Mato, cociñeiro de investigación e desenvolvemento en culinaria. Gracias por vir, Julio. A vos. Martín Mantilla, chef do restaurante Verso, en Sober, Lugo. Gracias. Gracias. Begoña Vázquez, chef do restaurante Regueiro da Cova de Verín, en Ourense. Como vedes, perfiles moi diferentes, complementarios entre sí, que nos van a axudar un pouco a abordar distintas temáticas co produto, coa calidade do produto, co produto ecolóxico no centro. Por empezar, de algún xeito, a min gustaríame que planteáramos esta mesa un pouco como unha conversa, non necesariamente eu pautando os turnos e medindo os tempos, sino que como temos un certo tempo, tendes moito que dicir, penso que todos, en todos os temas que van ir saindo, vamos a intentar facelo un pouco como unha conversa, pero temos que comezar por algún lado, así que, bueno, vou colocar un primeiro tema no centro e a partir de aí imos vendo. Gustaríame que me comentarades un pouco a vosa opinión sobre a conexión entre a gastronomía e a produción ecolóxica, en particular no caso galego, non? En ese sentido, como os ingredientes poden reforzar a identidade culinaria galega, a identidade da gastronomía e da cociña galega. Non sei quen se anima. Se non, reparto eu, non hai... Todos me miran a min. Pois, bueno, eu vou explicar un pouquiño o que fago para así poñer un pouco en contexto. O restaurante a día de hoxe, por máis ou menos, está entre un 70 e un 80% de produtos en ecolóxico.
Vale, en ecolóxico, eso, tamén traballo moito con kilómetro cero e intento que, se eses kilómetro cero están indo encima en ecolóxico, para min é moi importante. Eu creo que ten que ir da man perfectamente. Eu empecé fai 20 anos, empecé a traballar con gandería ecolóxica, sobre todo porque agora hai moita horta. De feito, eu creo que hai unhas 46.000 hectáreas, máis ou menos, que están agora mesmo plantadas en Galicia de horta ecolóxica, que é un crecemento moi grande que se está dando ahora, sobre todo nas zonas rurales. E, bueno, xa non sei se me foi un pouco da pregunta, pero seguramente que sí, porque me disperso. Entonces é un pouco eso. Sí, ten que ir da man. Ten que ir da man, é unha identidade que non se perde, porque moitas empresas que están establecidas no rural fan produto galego ou autóctono de razas que ao mellor podrían estar en peligro de extinción e gracias a eles non se perden. Entonces, nós, como cociñeiros ou como colectividades, ou que sea, temos que apoiar desde o primeiro momento esas producións. Evidentemente, casi todas elas son en ecolóxico. Bueno, xa falarei un pouco máis adiante de outra cousa que xa vou enlazar, entón xa non enlazo. Vale. Bueno, o produto ecológico, non? Por reforzarte que sea un produto certificado por un organismo competente, como neste caso é o CRAEGA, non? Partindo dai, eu, por exemplo, levo traballando con ecológico desde que empecé na cociña, non? E creo que aporta, pois, moitos valores engadidos, non? Primeiro, a diferenciación, vale? Porque é unha aposta por a calidade, por o produto de temprada, por o produto de cercanía, por a sostenibilidade, vale? Por favorecer quizás unha economía circular que o que fai é que nos povos pois haxa unha maneira de poder vivir outra vez, non? De volver un poquinho o rural que se está perdendo, non? Eu, no meu caso, tamén no restaurante, pois temos unha horta certificada en ecolóxico, non? Que eu creo que todo o mundo debería ter unha horta certificada en ecolóxico para saber o traballo que dá e valorar así os produtos. Sí. Porque, claro, pensamos que poñer un sello, pero isto ten unha cantidad de traballo detrás moi grande. Non? Entonces, para min, xa vos digo, primeiro que aporta é calidad, sostenibilidad, unha serie de valores que hoxe están moi de moda e que eu creo que ten que ser unha filosofía de vida de traballo. Non? Bueno, pois gracias ao traballo de xente como eles que apostan moito polo ecolóxico. Bueno, eu traballo nunha empresa alimentaria que temos unha produción moi grande de produto non ecolóxico, pero sí que é verdad que grazas a que a xente cada vez se move máis e visita máis este tipo de restaurantes, a esa xente surgelle a necesidade ou as ganas de poder ter eses pratos na casa, e aí onde entramos nós. Vale, nós producimos produtos de quinta gama, aparte das producións que temos normais. Sí que é verdad que estamos observando unha tendencia cada vez máis notable hacia o produto ecolóxico, pero sobre todo hacia o produto de tempada e de proximidade. Sí que é certo, como ben dixo Martín, que se ese produto de cercanía e de tempada está respaldado por un sello como CRAEGA, pois tes unha garantía de trazabilidade, de calidade, e que non se van a sair de nai, e sobre todo vamos a evitar piratas. Pero, bueno, eu penso que eso non tería ningún sentido sin a labor que fai esta outra señora, que vos vai explicar agora, porque partimos da base de que educando os rapaces na comida están aprendendo os pais a disfrutar deles e solicitándonos a nós que yo mandemos a casa, non? Claro. Bueno, vos como enfocades desde o vosso sector, digamos? Bueno, primeiro decir que me presentaches como chef. Bueno, non me considero chef, así como non me gusta que as patacas veñan de fora, tamén prefiro que me chamen cociñeira. Cociñeira. Me impón un pouco ese término de chef. Non teño pretensión, sabes, de ser tal. Nos traballamos nun comedor escolar que é un colexio público, estamos nunha parroquia de Vigo, en Coruso. Non fai moito tempo que traballamos con produtos ecolóxicos, fai uns 5 anos ou así aproximadamente, e sí que lle dimos unha volta moi grande ao noso comedor. Estábamos sobre 110 alumnos, máis ou menos, fai 10 anos, e ora estamos en un 98% máis ou menos dos alumnos matriculados. Temos máis comensales que alumnos matriculados no cole, porque nenos hai 180 e somos 201 comensales entre profesores e alumnos. Facemos unha actividade falando da educación,
En ecolóxico facemos unha actividade cos nenos todos os meses que eu me reúno con eles na hora do recreo e entre todos elaboramos o menú. Eles saben que sempre teñen que meter moita verdura, que sobre todo o que máis compramos, porque xogamos con un presupuesto de 2,20 € por neno o día, está bastante asustado. Eso o que quere decir é que temos que elaborar moitísimo. Por exemplo, teño que facer unha empanada que estábamos falando antes, non a podemos mercar. Todo temos que elaborar para poder... Non se trata de aforrar, sino de gastar menos nunhas cousas para podelas invertir en ecolóxico. O que nos costa un poquinho máis comprar é a proteína animal, pero as verduras son casi todas eco, os lácteos, o sea, yogures, leite, castañas, sí que compramos polo eco, queixos, moitísimas cousas. Pero as verduras casi todas. E os usuarios do comedor, as alumnas, os alumnos, chegan a dieta? Sí, porque aparte, nos ahora xa miramos que nas merendas que traen no recreo, pois xa veñen os yogures que compramos no comedor, os pais me dicen, bueno, ahora vou ao supermercado, eles xa me enseñan os sellos do Craega, me enseñan a floreciña, temos que comprar estes yogures porque son os que comen no comedor, e sí que vemos que hai un aumento no consumo nas casas. O sea, que sí que están aprendendo rapaces. O comedor, en certo sentido, fai de elemento tractor cara ás casas, non? Non é só que se coma pois con determinados valores nutricionais de calidade, de trazabilidade, como dicíades no comedor, senón que isto se traslada ao consumo e ás compras que fan as familias. Sí, correcto, se nota moitísimo. Nos comparamos os nenos, sempre lle digo que son as miñas semilliñas, entran con 3 anos e salen con 11, xa feitos un repoliño, saben, conocen moitísimo a nosa gastronomía, os nosos produtos que forman parte do noso patrimonio. Somos un colexio, eles teñen que aprender eso tamén, non só aprender a ler, a escribir, as provincias. Sí, non, porque é certo que últimamente, ademais, cada vez máis se fala de que debería haber unha asignatura de nutrición ou de gastronomía en algún nivel da educación, pero, bueno, outro xeito, quizáis máis indirecto, pero tamén moi potente de educar, de formar, a través desta práctica, non? Da práctica alimentaria, do que comen todos os días, de que entendan o valor das cousas. Ti aludías a que se a xente soubera o traballo que hai detrás dun produto, pois despois quizáis estaría máis disposto a pagalo. Vamos entrar despois nese tema, pero pareceme moi importante porque cando pensamos en cociña, en gastronomía, tendemos a pensar en cociñeiros de restaurante, cociñeiros pois un pouco no perfil máis mediático, dos que saen en televisión, dos que vemos en medios, non? En TikTok, en Instagram, etcétera. Este valor de altofalante, de amplificador, desde a base, desde a escola, é básico, pero non podemos esquecer tamén o que tendes nos restaurantes, nos medios de comunicación, nos perfiles. Sodes conscientes no voso día a día dese papel de prescriptores que tendes? Quero dicir, ademais de dar de comer en distintas gamas do sector profesional, sodes conscientes de que tendes, digamos, como os superheróis, non? Que aparte de ter un gran poder, teñen unha gran responsabilidade. Afecta vos isto no voso traballo do día a día? Eu uso moi exigente con ese aspecto, porque para min é como ser un escaparate para os produtores que traballan comigo. É como unha rede tan familiar, porque ao final conócelos tanto, é eso que dicía Martín, o traballo que teñen detrás, moitas veces esa lucha que teñen con administracións, por facer cousas diferentes, por apostar por unhas zonas que dices, que vas facer aquí? Eu conozco moita xente que dicía, é imposible isto que me vaya adiante. Entonces, si nós temos a responsabilidade esa de ser escaparates e mostrar ao mundo tamén o que fan deses produtos. Para min é moi importante. Eu reivindico nas cartas, en todas as cartas dos restaurantes, se poña nombre e apelidos de todos os produtos que se traballan. E é importante eso para eles. Porque tú sales do restaurante, comiches un queixo que che gustou, e ao mellor é de Lugo ou de tal, e tens que sabelo. E é importante que tú vayas, que blogueas e digas, anda, mira, podo pedilo por internet ou podo buscalo en tal tenda. E si, nós somos escaparates e temos que facer ver. É importante. É que eu creo que é unha filosofía de vida, sabes? Realmente apostar por isto é unha filosofía de vida, porque tú se analizas o que custa montar un local, non? En Madrid, o que custa montalo nun pueblo como estou eu, por exemplo, en Sober, ao final os costes de montaje van a ser os mesmos, non? Os posibles clientes potenciales, ao final tes moitos máis en Madrid que nun pueblo pequeno, non? Entón, é unha maneira de enseñarlle a xente tamén que no rural podese vivir ben, dignamente, facendo unha cousa que che gusta,
sabes? E favorecendo, pois, o que decía antes, un poquinho a economía circular desta, e dándolle visibilidade aos pequenos agricultores, gandeiros, que teñan, pois, eso, un medio de vida para non ter que marchar todos do rural, non? Porque eu nací nun pobo e gústame vivir nun pobo, non me gustaría ter que marchar para unha cidade, non? Entonces, eu creo que con estas cousas, ao final, tú que favoreces son sinergias, non? E actividades complementarias, entonces un axuda por un lado, outro rima por outro, entonces ao final, pois, o que estás facendo é dar visibilidade, no, a un sector e dar un medio de poder vivir no rural, non? Entonces eu creo que sí que é importante e hai que ser consciente de eso, non? Eu estou de acordo co que decías vos. Eu penso que máis que un gran poder, como decías ti, Jorge, eu penso que, sobre todo, o que falamos unha gran responsabilidade. Non só de darlle visibilidade a todos estes produtores, senón, despois do traballo, como decías antes, Martín, que dá manter unha horta ecolóxica ou unha gandeiría ecolóxica ou calquer tipo de explotación, é responsabilidade nosa, vosa en este caso máis que miña en concreto, defendelo hasta o punto de conseguir unha excelencia como a que vos chega a vos ao restaurante para poder despois elaborar. Entón, a responsabilidade, os cociñeiros somos fíos conductores desde a calidade do que chega ao restaurante hasta o produto que chega ao cliente, que non desmerezca nada pola nosa elaboración o produto que eles elaboraron, ou que eles cultivaron, ou que eles criaron. Entón, me refiero que esa é a nosa responsabilidade. En realidad, como di moitas veces Begoña, cociña é un acto de amor. Entón, pero non só de amor hacia a persoa que vai comer, senón o produto que nos ven, temos que cuidalo, temos que mimalo, e desa maneira, pois, o produto final, o resultado ten que ser fruto desa responsabilidade. Notades, en este caso refírame a vos os dous, porque tendes un perfil distinto ao de cociñeiro de restaurante. Notades que o consumidor final, o usuario dos vosos comedores, dos vosos produtos, está a cambiar, está máis informado nestas cuestións que teñen que ver con calidade de produto, orixe, trazabilidade, quizáis en certa medida a través do traballo que fan os restaurantes como difusores, non? Porque esa parte de divulgación pois ten nos restaurantes un papel fundamental, pero ten que trasladarse tamén a este consumidor de día a día, das casas, dos comedores de hospitais, dos comedores de centros formativos. Pensades que hai un cambio? Sí, de feito, eu penso que cada vez a xente exixe máis ese tipo de produtos, porque en realidad, antes falábamos antes de empezar que hai xente que di que non hai diferencia entre un produto comercial normal e un produto ecolóxico, pero sí que hai porque sabe, o sea, a mazá sabe a mazá e a tenreira sabe a tenreira. Entón, a xente que o proba neste tipo de restaurantes despois quere esa tenreira e quere esa mazá na súa casa, ou ben fresca ou ben elaborada. Entón, eu penso que cada vez hai máis demanda por iso digo que a labor desta xente é fundamental. E os frutos, eu penso que en 5 ou 10 anos eu penso que vai ser moito máis notable aínda. E no caso dos pequenos tamén? Sí, Xulio, por exemplo, penso que ti non tes contacto cos nenos os que lle facedes a comida, non? Sí, no, eu teño, pero nas garderías, de 0 a 3. Pensei que, vale. No, por exemplo, salgo todos os días ao comedor, a directora sempre me dice, pareces unha madriña dunha boda, que vas polas mesas preguntando que tal, e que me encanta enseñarlle aos nenos o que están comendo, sabes? Pois algo coas lechugas, cos tomates, entonces eles, pois, de vez en cando veña e Libi, me pregunta a mi madre onde compras as manzanas, porque as da miña casa non saben igual. Entonces, pois, sempre pos en contacto os proveedores coas familias. Eso está moi ben. A verdad que sobre todo os proveedores son proxectos moi vocacionais e se lle podemos botar unha man, pois fantástico. Claro. E pensades que o cliente, que o consumidor está disposto a pagar un pouco máis por un selo que garanta, en certo sentido, pois todos estes valores de trazabilidade, de sustentabilidade, de prácticas sobre o terreo ou cos animais, etcétera, ou, como dicías ti, moitas veces os que nos sentamos nunha mesa dun restaurante ou vamos a un lineal dun supermercado non somos conscientes dese traballo que hai detrás que implica, en moitos dos casos, pois un incremento necesario de prezo. A ver, eu sempre digo, sempre que vou con Craega ou falo desto, digo sempre, moitas veces estamos equivocados co tema do precio. Porque se tú compras un filete de tenreira normal e corriente, e pois tú compras un filete de tenreira ecolóxica, hai unha merma moi grande no normal
é unha merma que non hai no ecolóxico. Entonces, claro, aí xa temos matices nese tipo de carnes. Eu traballo moito con razas autóctonas, entón xa encontramos outro tipo de matices. Bueno, hai 5 razas autóctonas en Galicia, vale? E aí xa encontras outros matices, outros sabores, outro rendemento. O aproveitamento do animal, no meu caso, que compro becerros enteiros ou medios becerros, pois é moi grande, o sea, non hai esa problemática, ao mellor, tanto do prezo. E claro, tamén temos aí que unha cousa, porque antigamente en Galicia o que se facía era moito comer un trociño de carne pequeno e despois máis verdura, ou máis pataca, ou máis castaña, dependía o que fora. Pero agora a tendencia é un chuletón e 4 patatas fritas. Claro, eso non é, o sea, o mellor o que temos que facer é pensar neses sabores, a non comer por comer, porque moitas veces comes as chuletas que non te saben a nada, e é unha tontería. Entonces, relación calidad-precio para min está moi ben, porque ao final este tipo de ganderías non teñen tanto, eu creo que teñen menos traballo ao mellor con a gandería convencional. Por que? Porque unha gandería, por exemplo, como é de porco celta, ou unha gandería como pode ser de ternera ecolóxica, o que fan é extensivo, vallan, cerran, ali non entra máis nada, entonces o que fan é rumiar. Que fan de desbrozadores. Unha das partes boas de que temos aquí xa é o tema dos lumes. Eu son da zona de Ourense, e na zona de Ourense cada pouco está ardendo o 45%. máis ou menos. Entón, eles o que fan? Se houbera máis este tipo de ganderías e non tanto encortellados, o que facemos é ter o monte moito máis limpo. En Ourense hai unha extensión de monte tan grande que a día de hoxe estáse abandonando todo, que se houbera este tipo de ganderías non pasaría. De feito, están salindo un pouco as aldeas modelo, que estáse traballando un pouco con eso. Entonces, eu penso que a relación calidad-precio neste caso que non é. A mí non me protesta naide por eu debo ser das que ten a chuleta máis cara, porque teño a chuleta, teño a 24 euros, que a mí pareceme que está ben, pero, claro, unha raza autóctona, ecolóxica, recuperada, mantén unha zona limpa e tal, non me parece un precio excesivo. Sí que hai ese rollo de que é un pouco máis caro, pero tamén, ora vou poñer o tema das frambuesas, o sabor. Se tú compras as frambuesas de supermercado, pois compras unhas frambuesas que son ecolóxico, o sabor non che fai falta tanta frambuesa para facer un xeado ou para facer un batido. En cambio da outra, ao mellor faiche falta máis cantidade. Entón, aí teríamos que valorar un pouco esa porcentaxe de frambuesa ou esa porcentaxe de froita que che fai falta para facer esa elaboración, dependendo un pouco do sabor. E aparte o que sacia. Non sacia o mismo tampouco. Aparte de comendo a mesma cantidad, saciache moito máis un produto natural ecolóxico que un produto que ten un porcentaxe de auga altísimo, sabe Dios o que ten inyectado, sabe Dios, porque non hai un sello, pero eu iba a decir o mismo que Bego, que non sei hasta que punto é máis caro ou é máis barato un produto ecolóxico. Eu teño encontrado froita en un supermercado máis cara que en ecolóxico. Entonces, ese mito, moitas veces, de o ecolóxico é caro, tampouco é para tanto. Por favor, home, que estamos no ano 25, non? Xa chegou, que podes ler un pouco e saber o que hai detrás. Entonces, non. Eu teño a percepción, ao fío desto que comentabas, de que co tema das carnes probablemente sí que avanzamos nese sentido e a xente entende o traballo que hai detrás, a recuperación de razas autóctonas, pero no ámbito da horta penso que aínda vamos un paso por detrás, non? Eu no meu caso, eu son xornalista, como moito fora por traballo, entón cando como na casa, como esencialmente vegetariano, e cando como fora e depende de min a elección, intento comer pratos de verdura. Un dos problemas que atopo é que non hai moitos nas cartas dos restaurantes, e cando falo con cociñeiros e con cociñeiras, o que me din moitas veces é que incluso cando posa a verdura como guarnición, ven de volta á cociña. Este tópico sigue vixente, atopámonos que temos que ir superando, non? Sí, eu creo que, está claro que hai unha demanda moi grande no consumo de carne, non? Eso está claro. Pero sí que é verdad que o que noto eu, por exemplo, desde que a mí me toca, é que estás aumentando o consumo de verdura tamén, non? Tú xa podes incorporar platos de verdura na carta, que ao final ves que salen, que
que a xente ten esa demanda, non? Igual que o tema de vegetarianos, veganos, intolerantes, non? Pero para min o maior incapé que hai que facer nesta historia, tanto que falaba Begoña, non, como Xulio, é que debemos apostar por a educación, primeiro, non? Porque nos educando a xente, enseñándolle o que é realmente un produto ecolóxico, non? Chegará un momento que non se cuestione o valor do produto ecolóxico, non? Nos restaurantes temos a responsabilidade tamén de seleccionar ese produto ecolóxico, porque por levar un sello ecológico non decir que todo valga, non? Hai produto bon e produto malo, como no resto, non? Como convencional. Pero sí que é verdad, quizás, o todo convencional, o que extensivo, non? Eso foi un invento que estou ben, en certo modo, para quitar fame, non? Había que, pois, nun momento dado, pois, ter ovos para poder quitar fame e tal, porque non chegaba, non? Pero unha vez que cumples eso, non? Hai que darlle valor realmente a este método de producción que, aparte, máis saludable, máis sostenible, ten unha calidade excepcional. Por qué? Porque traballa produto de temporada. Entonces, ao final, os custos, sí que é verdad que non son tan grandes, porque traballando produto de temporada, sabes, non temos que ter o produto de fora. Entonces, ese custe non é verdad que sea moito máis grande, a calidade é moito mellor. Sí que é verdad que ao final, despois tú vas a un supermercado, colles unhas mazás en convencional, veñen enceradas, son todas iguais, non? Pero ao final o sabor o mellor non é tan intenso como cando colles unhas en ecológico, non? Que incluso, eu recordo meu avó decir que el quería as que tiñan verme, que decía que se tiñan verme eran boas, non? Realmente tú probas unha maza desas, é moito máis doce, ten moito máis sabor, non? Entón, isto creo que pasa por educar, non? Por educar o cliente, por educar os pequenos, que son os clientes do mañá, non? E nos desde os restaurantes, non? Enseñar que realmente ese produto pois merece a pena, non? Que creo que é fundamental, non? Para que nadie se cuestione o precio. Claro, moitas veces quizás é unha simple cuestión de cambio de óptica, non é que o produto ecolóxico ou que está amparado por unha marca de calidade garantida resulte máis caro, é que ao mellor o que acontece é que o outro é moi barato, é que ese ser moi barato implica toda unha serie de cousas nas que non nos paramos, non? Que esa diferencia de 50 céntimos, un euro nun kilo, pois pode implicar producción intensiva, condicións de producción, condicións laborais, etcétera, procedencia de distancias inmensas que moitas veces non temos en consideración, probablemente o que distí, non? A formación, a educación, a divulgación pode axudarnos a cambiar esa óptica, non? A darlle valor ás cousas que obteñan, a entender por que determinados produtos son tan económicos no mercado, no voso traballo, por exemplo, no día a día, todas estas cuestións afectan e as tendes en consideración? No, eu quería apuntar sobre o que decían eles, tanto que decía Martín que o traballar en ecolóxico é unha filosofía de vida, como o prezo de Begoña de 24 euros por a súa chuleta. En parte, a miña opinión é que moita xente ten a idea de que o ecolóxico é caro polo problema que falaba antes dos piratas, que tamén hai moita xente que simplemente por poñerlle, non sei que, ecolóxico, tamén sableou cando non tiña que sablear. Non estaba justificada esa diferencia de precio. Ahora, a verdad, é o que di Begoña, que moitas veces vas ao supermercado, no mismo supermercado, está en ecolóxico o mismo precio ou máis barato que o normal, pero polo que decías ti, porque é máis feo. Entón, a xente que vai ao supermercado moitas veces van e dicen como levar esas mazás para meus fillos, son feísimas, vou levar estas que son moito máis bonitas, están ceradas e son todo auga. Entón, por eso, e agora tens que me repetir a pregunta que non me entero. É que quería apuntar eso. Trátase de comer millor, non trátase de comer máis, trátase de comer millor, sabes? Hai que diferenciar comer en cantidad ou comer, sabes, como Dios. Non, se non tens máis que probar a comer unha chuleta, volvendo á carne, unha chuleta en ecolóxico do mesmo peso cunha convencional. Pon o cronómetro e mira cando volves a ter fame. Entón, xa sabes, a ingesta de proteína que tiveche ou a ingesta de líquido que tiveche. Eu teño que dicir unha cousa con esa pregunta que fixeches porque me pareceu superinteresante. Eu quero que repita, que non me acorda. A cuestión era, pero bueno, a resposta está máis ou menos implícita. O tema dos vegetales nos restaurantes, o tema dos vegetales. Eu, por exemplo, que temos horta tamén, bueno, traballámola moito, eu agora xa fago un pouco agricultura salvaxe aparte, porque non me dá tempo de todo, entón deixo un pouco pois que crezcan. Eu teño que engañar o cliente. Chegou ese punto na miña vida. Sí. Porque, claro, eu dime conta, bueno, levo 20 anos en cociña, dime conta dunha cousa, que se lle poñía toda a información
que non o comían ou non o pedían. Entonces eu non lle dou información. Entón cómeno, sobre todo no que son menús de degustación, como non saben o que van a comer, e diceme, buah, estaba riquísimo isto, que era? Digo, cebola. Non pode ser. Digo, sí, era unha cebola. Pero claro, pois unha cebola de San Cosme, unha cebola dele, unha chata ourensana, super ben traballada en ecolóxico, pero eso, moitas veces temos esa reticencia, ou esa parte da educación que foi dos 80-90, que dices, jolín, a verdura non quero, jolín, co rica que está moitas veces, ten as súas, eu creo que cada verdura ten as súas elaboracións, esos guisantes agora que están en temporada, ou zanahorias da casa, esas cousas que son super ricas. Por aí iba a ir co tema de formación e iba a ir contigo, porque eu teño a sensación de que hai un cambio respecto a, como diste, a décadas anteriores, non? A miña filla agora ten 18 anos, pero cando iba ao comedor escolar sei que había pais e nais que se queixaban de que había moita verdura no menú, nun momento dado, non? Naquel centro aparte, en Ames, en aquela época, estaban a colaborar cunha asociación de pequenas produtoras da contorna e demais. Penso que estaban facendo cousas no seu momento pioneiras, pero había... Era unha parte minoritaria, pero había reticencia. Sigue habendo este papel? Hai queixas aínda porque se introduza, por exemplo, moito vegetal na dieta? Non, ao contrario. Sí que cando empecé no cole, unha vez me acordo desa anécdota, porque unha vez me chamou a atención unha abuela, e que o meu fillo non comeu nada no comedor, e chegou a casa e tuvenlle que fritir un paquete de salchichas. E digo yo, home, se comera as fabas que tiñamos, sabes, pois se alimentaría un poquinho mellor, o mellor comería menos, pero estaría mellor alimentado. Pero non, ahora non. Por exemplo, onte, máis da mitad do menú era vegetal, era unha crema de verduras de tempada, sempre ecolóxicas, a guarnición do peixe de onte era brócoli, e despois kiwi ecolóxico. E os pais sempre nos dicen que, claro, os nenos veñen aquí e comen moitísimas verduras para nós despois pola noite moito máis sinxelo. É que nós non temos nin que pelexar con eles, porque aparte temos unha horta no cole, eles son os que plantan, eles son os que a limpian, eles son os que se encargan de vir a buscar os residuos para facer o compós, entonces están como moi metidos na agricultura. Eu por min quitaba o patio de onde xogan o fútbol, plantaría ali patacas, pero claro, hai prioridades, sabes, o fútbol tira moito, pero sí que a eles lle fai moita ilusión traer están traendo, todos os días me están traendo acelgas, agora están plantando cebolas, e lles fai, o sea, lles gusta moito. Cultivar as súas propias... O que fai Livia e as compañeras ali é unha pasada, eso tedes que, despois que vos diga onde estades, tedes que ver o que fan, porque a verdade que é unha pasada. Está moi guai, sí, é un traballo precioso, a mí me encanta. Son traballos moi necesarios, non? Porque ás veces toca romper o xeo, ser punta de lanza, probablemente loitar con incomprensións, con hábitos adquiridos, con presuicios, pero, bueno, facer máis doado o camiño para os que veñen detrás. Son os propios nenos os que piden vir ao comedor, cando antiguamente era como un castigo, sabes? Non estudias, pois te meto en el comedor, ou se non comes, te meto en el comedor. Entonces, ahora é o contrario. Me decía fai unha semana así un pai que me taladrou a cabeza todo o fin de semana, que tiña que metela no comedor. Unha nena que vive frente ao colexio, come coa abuela. E digo, bueno, pois aunque sea de vez en cando coa abuela ten que comer sempre, primeiro é a familia, pero de vez en cando deixa quedar cando hai algunha festa. Bueno, é un moi bo síntoma. Sí, para min eso é unha felicidade, que os nenos queiran vir. E pensades que... Mira, eu, por exemplo, non sei se pasa a Begoña no seu restaurante, eu, por exemplo, no consumo de verduras sí que detectas que vai relacionado tamén con temas de edad e sexo, sabes? Sí que é verdad que a medida que vas cumplindo anos ves que a xente consume máis verdura, non? E cando a xente nova, sabes, consúmese máis pasta, máis carne, pero a verdura... Hasta que che quita o médico, tes que tirar para a verdura. A medida que vas cumplindo anos, ves que a xente consume máis verdura, sabes? Entonces é unha cosa moi curiosa, verdade? Porque tú ese rapaces novos e tal, que platos de verdura pasan sin eles, non? E tal, consume máis carne, máis pasta, máis arroz, non? E, sin embargo, despois as mulleres consumen máis verduras que os homens, por exemplo, moito máis. E a medida que se cumple edad, o consumo de verdura aumenta, non? Sí, eu tuve que adaptar un pouco a carta ao tema vegetariano e vegano. Teño moitos clientes que, como por a zona que son no interior, pescado pouco, marisco pouco, carne.
E o que hai é carne, costilla e todo o rollo. Pois, claro, había xente que viña e dicíame, non me podes facer unhas verduras salteadas, non me podes facer algo... É que son vegano, é que non teño onde comer, é que quero salir a cenar e non podo salir a ningún lado. Entón, sí que a día de hoxe hasta puxemos postres veganos, traballamos moito os vegetales tamén, non solamente nos postres, aparte de en toda a carta, e temos implantado en carta, implantado en menú degustación, por eso, porque víamos que había moita xente que non tiña esa demanda, e xente nova, que dices que, bueno, que pois hai unha franja que non, que carne, pero despois aí empeza a haber moito repunte desa sensibilidade, non? Eu botei 9 anos en Pamplona, traballando a horta navarra, que é unha horta riquísima en verduras, e sí que é certo, cando vim pa aquí hai 19 anos, nas cartas dos restaurantes que iba lavando eu, pretendía meter, pois que igual que hai ali, 3, 4, 5 pratos de verduras que nos las comíamos nosotros, porque non había que impedir a verdura. Pero sí que é certo que de 19 anos a esta parte, sí que chama a atención que haber ver, sobre todo, platos exclusivamente de verdura, que antes era sempre unha guarnición, ou era unha borraja con ameixas, ou era un cardo con tal, ou era... Non, agora hai pratos, como decía Begoña antes, o exemplo da cebola, ti tes un plato de cebola en texturas, que é unha pasada, e o plato é integralmente cebola. É un dos que máis lle gusta a peña, ademais, non? Sí, pero non yo digo. Non, yo digo, pero me refiero. Pero chama a atención que cada vez eses platos sean máis satisfactorios para a xente que non estaba hai 15 anos tan afeita que eran máis de, o que decías ti, non, eu quero churrasco e además a fartar, que me traen as veces que faga falta, ou quero, a ver se nos comemos un chuletón de kilo cada un, ou non, unha lubina grande de kilo e medio para dous, e moita pataca. Claro, e as verduras pasaban a un segundo plano, ou ven como guarnición, ou ven como unha crema, ou ven como un adorno. Pero sí que é certo que parece que os datos van por aí, non? As estadísticas din que hai alrededor dun 13% da poboación en España que ten unha dieta de día a día ou vegetariana ou vegana ou flexitariana cercana a iso. Entendo que iso se traslada a restaurantes, se traslada a comedores, e aparte unha porcentaxe que crece de ano en ano, non? No conxunto da Unión Europea está máis cerca do 20%, pero digamos que nos estamos achegándonos rápido, entendo que iso se vai trasladando tamén a cociña de restaurante. Eu xa digo, traballo moito escribindo sobre restaurantes, sobre cociña, sobre gastronomía, e desde o meu punto de vista externo sí que vexo un cambio, por exemplo, nos pratos icónicos de determinados cociñeiros nun momento dado, non? Pois eu recordo, fará 10, 15 anos, pois un capuchino de lamprea de Pepe Solla, a pataca do cocido de Xosé Canas en Pepe Vieira. En cambio, agora, como comentaba, despois un dos pratos icónicos de Culler de Pau, por exemplo, restaurante con 2 estrelas Michelin, é unha cebola de Vilanova. Hai un cambio. Eu penso que ese prato fai 15 anos probablemente non sería viable nun restaurante. Non digo xa viable, non sería posible. E agora hai pois esa mentalidade un pouco máis aberta, que entendo que tamén é unha oportunidade de negocio para os produtores, por unha banda, para novas vías de negocio na restauración, na comida de colectividades. Non sei se estades de acordo. Eu, por exemplo, nos primeiros platos, porque nos comedores escolares damos un primeiro, un segundo con guarnición e un postre. Nos primeiros platos, casi todos son 100% vegetales. As lentellas que facía fai 15 anos, que lle botaba panceta, polo, terneira, porco, agora son totalmente vegetales, incluso o chourizo é un chourizo de calabaza. As cremas todas vegetales, coliflor, o que sea de tempada, coliflor, brócoli, eso tamén nos axuda a reducir un pouco os costes. Aunque estemos comprando en ecolóxico, nos axuda, quitando proteína animal, nos axuda a reducir os costes, entrar neses 2,20 € que temos de presupuesto. Eles, por exemplo, poden repercutir, se lle sube o precio da ternera, poden repercutir no precio que lle van a cobrar ao cliente, pero nós non podemos. Temos que asustar ese presuposto. E nos chega, a verdad que nos chega. Así que se nos deran 50 céntimos, con 60 € ao mes por neno, poderíamos ser 100% ecolóxicos. O que di que non é tan caro. Non, claro. Nos, por exemplo, sí que é certo, nos saltámonos o rango de Libia, de 3 a 11, non? Sí. Nos cubrimos o anterior, de 0 a 3, que aí sí que van menús moi ricos en verdura. Os entrantes normalmente son todo cremas de verduras ou verduras salteadas. No caso dos bebés,
nos máis pequeniños vai todo, lóxicamente, triturado, pero é un 70-30, 70 verdura, 30 proteína, porque simplemente vai proteína no segundo prato, e comeron encantados, e comeron de maravilla. O problema témolo cos maiores. Nós temos todos os centros de día de Galicia os públicos, e temos moitísima queixa, porque outra vez crema de verdura, outra vez verdura, outra vez non sei que, outra vez pescado, pero cando vai vir carne? Claro, é xente que é maior que medrou e se alimentou na época que falábamos que canta máis carne era mellor alimentación, inda que despois os feitos demostran que non. E de feito a xente que ten dietas hipoproteicas, baixas en proteína, é a que máis se queixa. Claro, porque din, joder, pero vamos a ver, esto non é comida, pero vamos a ver, usted tampouco está queimando. Está simplemente está xogando a petaca como moito, dando un paseo. Pero é que non pode comer máis. É que é un tema médico, que usted ten unhas restriccións médicas. Os maiores é máis difícil. Pero os maiores, claro, os maiores protestan moito polo exceso de verdura. Porque é moita verdura, outra vez crema. Pero se já comemos crema no tronte, sí, pero no tronte era de calabaza e hoxe é unha crema de porro. É que nese sentido vimos de décadas que foron unha excepción histórica. Claro. Non? Si un ve, parece eu hoxe o maniático das estadísticas, pero bueno, os datos son moi reveladores. Si un ve a cantidade de carne que se consumía nos anos 60 é 5 veces menos da que se consume hoxe en España. Si vemos a que se consumía nos anos 80, que digamos que xa había unha clase media máis desenvolvida, unha riqueza máis distribuída, eran menos da metade da carne que se consumía no ano 2015-2018. Como dis ti, bueno, as consecuencias as vemos agora, non? En xente que vai cumplindo anos en temas de saúde, de mil historias. Eu penso que nese sentido, pois, selos de calidade como Craega neste caso, ou avales de calidade como unha produción ecolóxica garantizable, trazable, pois son un filón de cara ao futuro, xa non só en termos de saúde de todos os que compramos e consumimos, sino tamén, como vos dicía, como oportunidade de negocio, porque máis alá de que coa idade, como comentabas ti, Martín, pois hai máis xente que vai comendo menos carne e máis verdura, moitas veces por prescripción médica, moitas veces porque lle senta mellor, máis lixeiro. É certo tamén que hai esa xeración máis nova de xente que aposta por outro xeito de alimentarse, máis lixeiro, máis... Vedes aí un futuro nesa colaboración entre a horta e os restaurantes que poda ter aí un filón na produción ecolóxica, na horta, fundamentalmente? Sería moi importante. Sería moi importante para... eu, desde o meu corazón, espero que sí. Vale. Pero isto tamén é un rollo educacional de hai moitos anos. A min, meus pais, sempre me dixeron, marcha de aquí, que aquí non hai nada. E iso pasou a casi toda a miña xeración, ou xeracións anteriores ou posteriores miñas, eu que sei, de fai 20 ou 30 anos, era todo o mesmo. O que escuitabas no pueblo, a ver, eu vivo nun pueblo de 8 habitantes. Non pelexo con ningún, é imposible. Bueno. Pero, non pelexo con ningún. Bueno, con a miña veciña un pouco, pero pouco. Entonces, claro, sería moi importante que fora unha colaboración tan xunta que eles operan, que foran a plantar e que foran a vender. O sea, se tú vas a ter 2 hectáreas e vas a facer unha produción de 2 hectáreas, que tú xa, con colaboración con restaurantes, eu creo que son unha cousa de poñer en contacto xente, de facer... en moitas feiras, falouse moito, de poñer en contacto, de saber quen está producindo no rural, quen ten ese proxecto de 2 ou 3 hectáreas de pementos, e que el sepa que a vai a vender, porque é un risco, tú arriscas o teu patrimonio, entonces, desde o meu corazón eu quero que se faga así, pero cada vez que miro para o meu pueblo, digo, jolín, outro prado que non se vai a fazer nada máis nele. Entón, claro... Bueno, pero aí hai outra cuestión que penso que é interesante, non? Que é a da produción de calidade, a produción ecolóxica e a cociña relacionada con ela como motor de dinámicas que poden axudar pois a revertir o abandono de terreos, o abandono do rural, probablemente incluso a crear alternativas económicas e laborais no ámbito rural que axuden a combatir o envellecemento que hai en moitas zonas, particularmente na provincia de Ourense, é algo que é moi acusado, non? Pensades que hai un futuro por aí, que pode haber
un futuro non só na produción agroalimentaria, sino tamén na gastronomía de restaurante ou outras alternativas profesionais, como pode ser o voso caso no ámbito rural e que poden axudar a cambiar cousas que probablemente temos que analizar como cambio. Nos, gracias a esa demanda que explicaba ao principio, que cada vez hai máis por parte da xente que quere tal, nos estamos empezando a ter xa contacto na nosa fábrica, por decir unha maneira, de comida, na nosa empresa, con criadores, con pequenos produtores, con tal, que necesitamos que se xunten varios para podernos surtir e poder ter unha produción potente, pero sí que o que chama a atención é que os donos dunha empresa como na que traballo eu, que son simplemente accionistas e inversores, cando llevas con este plantexamento, antes era como dicindo, no, como estamos ben. Era en espera. De que tipo de criador estamos falando? De que tipo de produto estamos falando? De que non sei que? Porque cada vez eles tamén están máis informados, están se dando conta que aparte de ser un produto final de mellor calidad, un produto final que é exactamente igual de rentable ou máis que un produto convencional. Introduces un produto diferenciador con respecto ao resto. Efectivamente. Nós temos, por sorte, nós vivimos no rural tamén, eu tamén vivo no rural, un puebliño un pouco máis grande co de Begoña, pero sí que estamos moi ben situados físicamente, porque estamos prácticamente no centro físico de Galicia, estamos no rural e rodeados durante moitas hectáreas de rural. E hai moitos produtores, tanto avícolas como de porcino. De porcino hai moita granxa tamén, verdad? Que cheira, como cheira a Silleda. Hai moita granxa, pero tamén hai produtores en extensivo, gandeiros en extensivo, tanto de porco como de tenreira. Non temos tanta raza autóctona como a zona de Begoña, pero sí que é verdad que son produtos ecolóxicos en extensivo. Entón, non sei que estamos empezando a tomar contacto, o que quere decir que hai un cambio notable. E por qué? Porque está medrando unha demanda e o primeiro que chegue é o que vai a vender. Claro. No noso caso, nós non temos que atraer a xente a nosa casa, nós temos que irnos á casa deles. Co que eles nos piden. E cada vez a xente está pedindo máis eso. É fundamental que eles fagan ese traballo para que nós podamos entrar en contacto con eses produtores e, como decía Begoña, garantizar unha produción, incluso xa decir, oye, necesito que me produzcas 5.000 kilos de patacas ao ano en ecolóxico e que me as vendas a min. Entón, o agricultor que as vai cultivar dicindo, ostras, que eu traballo, pero teño esta tranquilidade de decir, non teño que andar dicindo, ahora que fago contra esta pataca. Non, a pataca xa tes vendida, pero necesito que me faga, o sea, que me produzas. Entón, é unha das cousas que máis medo teñen cando se plantexan montar un proxecto, porque eu teño amigos... O ampliar. Sí, o ampliar é un dos medos que teñen de dicir, pois a quen lle vendo estas cabazas todas, ou a quen lle vendo estas calabacíns todos, ou que fago con isto. Moitas veces, entonces, sí que é interesante poñer en contacto, bueno, por nós, por Slow Food, facémolo moito, porque hai un excedente de non sei que, entonces todos pedimos. Inda aí atrás, pois hai cabritos en tal, pois, sabes, temos unha rede de cociñeiros e de produtores que estamos moi en conxunto, bueno, estamos nun grupo de WhatsApp. Traballamos en rede. Sí. Home, non, fala de estrutura de negocio. De estrutura mediática é un grupo de WhatsApp, pero, por exemplo, é unha maneira que nos comunica entre nós, un está en Lugo, outro está non sei que, outro está no Quinto Pino, entonces dices, bueno, por mira, eu teño cabritos, necesito sacar este excedente, entonces nós o que facemos moitas veces por decir, pois esta semana hai cabrito no restaurante. E é un pouco axudarlle a eso, que non se é un produto de tempada, é un produto que non se vai estropear, que está no momento óptimo e tal. Entón, sí, sería importante que pasar ese grupo de WhatsApp a unha estrutura que dera tranquilidade tanto aos restaurantes como a nós, que sabemos que vamos ter un servicio que vamos estar cubertos, como os produtores que saben que o traballo non se vai a perder. Que van a vender. Claro, porque... Claro, nese sentido, pois o traballo de colectivos como Slow Food non é fundamental para tecer esas alianzas e están xurdindo outras iniciativas. Eu coñezo ben un caso pois na comarca da Mariña, en Lugo, no que se asociaron restaurantes con produtores, con comercializadores, e aí atoparon nas primeiras xuntanzas pois cuestións como que produtores que estaban a 30 kilómetros de restaurantes pois non coñecían o restaurante, ou os restaurantes non os coñecían a eles,
bueno, crear estes puntos de encontro, estes puntos de diálogo, estes grupos de WhatsApp que funcionan moi ben, pois están cambiando cousas, non? Porque de pronto pois o restaurante que compraba pois a 60, 80 kilómetros de distancia o mel, pois agora sabe que ten un produtor de calidade e premiado a 15 minutos a casa. Ou que hai un distribuidor de peixe que lle pode dar determinadas facilidades e, bueno, ao final bastecendo esas alianzas alrededor do produto que son boas para todas as bandas. O voso caso é distinto nese sentido. Non sei se traballades tamén tecendo este tipo de sinerxias. Iba vos contar, por exemplo, unha das hortas coas que traballamos, que está ao lado do noso cole, me preguntou, porque temos moita relación con todos os nosos proveedores. Me dixo, Libi, mira, me quiero dedicar a la espinaca solo. Que che parece? E eu, bueno, botoche unha man, se queres. Entonces, planta casi a demanda. Falamos polo noso grupo de WhatsApp de comedores escolares, comenteilles o caso, mira que esta persona quere dedicarse solo a espinaca, tal, botamos unha man e fixemos unha actividade entre todos, compramos toda a produción que tiña. E tamén planta demanda, porque, por exemplo, eu pedinlle que plantara asa de cántaro, que é unha verdura que está en peligro de extinción, queremos que se recupere dende Slow Food, está plantando para min. Entonces, eso é fantástico. Claro, ese é outro dos grandes valores engadidos destas colaboracións, que axudan a, pois no caso das razas animais, probablemente vai un paso por diante, como pasa coas castes de viño, que xa están noutra fase, pero nas variedades vexetais sí que temos moitísimas variedades locais ou microlocais que están en risco evidente de desaparición e que poden ter, pois, da vosa man, cada un no seu ámbito, pois xa non unha oportunidade de vivir un pouco máis, senón de difundirse e de entrar nun mercado moito máis amplo que garantice esa vida a longo prazo. Vos pensades que quen utiliza, quen merca, quen se senta nas vosas mesas é consciente dese poder, dese potencial, que non é só comer, é dicir, a través do prato, a través do produto, podes estar trasladando moito máis? Sí, nos por a actividade esa que che contei que facíamos cos rapaces, sacamos o calendario de verduras e froitas de tempada. Antes eles, fai 3 anos, pois viñan e empezaban a pedir quero pizza, quero espaguetis, quero non sei que. E agora o primeiro que fan é mirar o calendario e diseñar o menú. Bueno, hoxe quero que poñas brócoli, acelgas, tal, e despois de elexir as verduras e as froitas, eleximos pois a chuleta ou... Sí, que lles cambiou moitísimo o chip. Bueno, que esta cuestión da temporalidade, da estacionalidade tamén é esencial, que é algo que en boa medida perdéramos. Eu recordo cando eu era un rapaz, pois poder ter cereixas en xaneiro era como, podo comer o que queira, cando queira, e non hai problema. E agora penso que estamos volvendo a darlle un valor pois a esas producións, non? Eu son un gran defensor da verdura de inverno de Galicia, que penso que non sempre se valorou como merece en canto a variedade, a diversidade, a propiedades nutricionais, pero sí que aos poucos vas atopando a cada vez máis, xa non só en supermercados, sino na carta de restaurantes, na oferta de restauración, digamos. Penso que temos un valor inmenso por aí que temos que trasladar, vos desde o restaurante, eu desde a miña tarefa de comunicación. E outro valor que me parece moi importante, non sei como vedes vos, é o de a cultura que podemos trasladar a través destes produtos, do traballo da horta, das variedades, de que comer en Verín non ten nada que ver con comer en Vigo, ou comer en Silleda, ou comer en Sobera, ou comer en Fisterra. Pensades que o cliente valora, quero dicir, máis alá de que haxe unha realidade, que o cliente valora, vou a Verín e quero comer Verín, quero comer a horta de Verín, quero comer... É que é o único que no meu restaurante é o único que pode facer. E senón é mellor que non veña. Pero eu iso teño clarísimo. O sea, é unha cousa que levo dicindo desde hai un montón de tempo. A globalización está estupenda, é moi guai e todo eso. Pero a tendencia que estou vendo desde hai un montón de anos en moitos sitios é... O sea, non estamos dándolle valor ao recetario tradicional moitas veces. Estánse perdendo. Eu, por exemplo, vía que o roxor da miña zona, ou o chourizo gordo da miña zona, que é de cabaza, ou que leva carne, non solamente cabaza tamén, pero é de cabaza.
Entonces, moitas das elaboracións que se facían tradicionalmente na miña zona, ou traballar con untos, traballar con outro tipo de grasas, non menos saludables, agora está estudiado, eso, pois máis millo, máis castañas, e todo eso. Eu xa levo un montón de anos prohibíndome, moitas veces, desde a miña cociña, facer algunhas cousas que ao mellor me gustaría facer, non? E digo, non, isto non o podo facer porque se deixo de facer este tipo de cociña, esta cociña tradicional, ou esta cociña un pouco arraigada á miña zona, aunque lle dé unha volta, non quero perder ese sabor. Non, esa panceta de porco celta ou esa ternera de ali, non quero que se perda. Entonces, tens que vir ali, hai que comer ali, do que hai. O sea, se hai a temporada de repolo, eu traballo moito repolo, ou berza, eu teño berza todo ano, por suerte. Entonces, creo que eu se quero ir á casa deste señor, teño que comer como se cociña na súa zona, non? Vou a Sobera, teño que comer o que é Sobera. E se vou a Vigo, é máis mariña, non? Pois é un pouquiño máis peixe, máis un pouco marisco, máis algas, cousas así, non? É que eu creo que, a ver, o territorio é un elemento diferenciador tamén, non? Porque nos podemos coller unhas semillas e plantalas en calquer lado, non? E o mellor, pois, con as condicións meteorolóxicas adecuadas, podese dar ese cultivo, non? Pero que non podemos replicar é o territorio, non? O territorio témolo aí, non? Entón, se nos collemos esos produtos típicos da zona, sabes, esa cultura, esas recetas tradicionais que temos, pues temos algo totalmente diferente que vamos a encontrar no resto, en outros territorios, non? Que non quero dicir que sean mellores nin peores, simplemente será diferente, ten unha identidade propia, non? Eu creo que iso é o mellor que lle pode pasar a un negocio, non? A un restaurante neste caso, non? Que teña a súa identidade propia e que a xente sepa exactamente o que se vai a encontrar, non? Entonces, dándolle valor pois, a ese produto que o mellor pois, que é descoñecido para unha gran parte de xente, non? Se nos analizamos onde vivimos, seguramente hai produtos que comemos desde cativos, non? Que moita xente nin conoce, nin sabe que existe, non? Entonces, trátase pois, tamén un poquinho de poñer en valor, non? Ese tipo de recetas, de elaboracións, de produtos, para que non caigan en olvido en desuso. E unha maneira tamén de facer un homenaxe non as aboas, a xente que toda a vida non preocupouse por manter ese tipo de cociña, de recetas, de produtos. E no tocante, que decías tú antes que falabades dos produtores, non? Que unha maneira tal que teñan a produción vendida, e que se nos fixámonos moi ben, o traballo que dá unha gandería, unha horta, todo o tempo que teñen destinano a cultivar. Entón, claro, a parte comercial non lle dá vida para atender a todo, non? Entón, claro, teñen que buscar a maneira de subsistir, de seguir adiante, non? Ese é un dos problemas que hai, non? Que non che queda tempo para a xestión, para a comercialización, non? Sí, ao final, bueno, ao levar todas estas producións tradicionais ao mercado, pois hai unha problemática nova, non? Que é como facer viable isto, como atender a parte administrativa, a parte comercial, que moitas veces é un lastre, sobre todo en explotacións máis pequenas. Incluso que falamos antes das verduras, non? Se tú dices que incorporar as hortalizas aos restaurantes, eso, se o pensas ben, hasta a nivel económico, de márgenes do restaurante, o que fase non incrementar o tique medio con platos o mellor que teñen un marxen moi interesante, non? Que é unha cousa que tamén non só por meter a verdura, non? Que de repente, se nos os produtos van subindo, o tique medio vamos subindo, non? O mellor con platos de verdura que conseguimos é dar un plato totalmente diferente, non? E manter ese tique medio por cliente, non? E ter un marxen moi bon nun plato, non? Que tamén a nivel administrativo, a nivel económico, moi interesante, non? É tanto. E no vosso caso estes valores teñen cabida tamén, non? No meu en concreto non, pero no deles sí que me parece importante que teñan cada local e cada territorio a súa identidade, porque nesta globalización que decía antes Begoña, que é TikTok, Instagram, todas as redes sociais, no que está todo hecho de guiozas, carnes a baixa temperatura, tal, non sei que, de aí nacen un montón de restaurantes que son todos iguais, que vas en Coruña, en Ourense, en León, ou onde queiras, e tes o mismo. O sea, tes a mesma guioza, o mesmo... As burger. A mesma smasburger, a mesma a baixa temperatura, o mismo non sei que, o mismo tal. Eles, mantendo que manteñen, o sea, eu penso que tedes unha especie de un reclamo añadido, de decir, non, é que eu quero, fun a Berín, e que tal? Oye, pois unha pasada, nada que ver con que te podes atopar aquí pola zona, pois vamos a ir a ver.
ou fun a Sober, oye, pois estivemos outro día en Berín, isto, vamos a ver, sería o mismo nivel de restaurante, ela é unha cociñeira, é un cociñeiro, pero me refiero ao mesmo tipo de elaboración, non sei que, pero isto non ten nada que ver, non sabe igual, non tal. Pois eu penso que son reclamos que vos fan, estáis nunha liña con este tipo de produtos paralela, que esperemos que nunca se cruce con esas outras locales de postureo, que me gusta chamar así, locales de postureo para ir aí e facerte un selfie con un plato moi espectacular. Coño, pero se en León é o mesmo plato igual despois. Se en Sevilla está o mesmo. Non ten identidade, nin ten os sabores que podes ir atopando nese. A mí eu estou enamorado tamén deste tipo de produtos de produtores, de traballo que fan, porque a verdade é que non é só comer, é unha experiencia. E outro non é unha experiencia, outro é... Non son só produtos ou só pratos. Eu creo que moitas veces son neste mundo que está moi de moda as técnicas, e as técnicas teñen que ser perfectas, os tempos xustos, e se ten que estar 20 minutos a 80 grados, son 20 minutos a 80 grados, non pode ser 21, non? Se foran todos os animales igual, sí. Eu creo que máis alá de todo isto comenta yo mellor a tua avoa, a miña avoa, a túa, non? Que tal, eu teño unha neta, a miña avoa facía un arroz de muerte. Non? Eu decía, abuela, que o arroz non se fai así, que abuela, vas me explicar a min como se fai o arroz. O arroz salía lle mallao, non? Entón, claro, eu creo que máis alá de técnicas e tal, a cociña que ten que recordar, por exemplo, a min gusta moi despertar por recordos da infancia ou de cousas que realmente tú comías e estaban prácticamente esquecidas, non? Máis allá do que de unha técnica en sí, non? Tú cando probas un caldo e dices, hostia, o caldo, este sabe a caldo do pueblo, cando iba a comer eu a casa da miña abuela, non? Eu creo que iso é algo que diferencia realmente, porque nos dentro das técnicas, as técnicas o que fan é estandarizar produtos, non? Tes un produto estandarizado, unha receta estandarizada, pero o mellor, a min gusta me escapar quizás deso, non? Sabes? E facer cousas que realmente sean diferentes, non? E que te recorden, pois, a eso, pois un caldo do pueblo toda a vida, no que colles o unto e usas o unto no caldo. Eu como teño un problema con números, non me pasa. O sea, canto tempo lle decho? Tal, eu sei que está no momento que está, e listo, xa está. É o que dices tú, moitas veces, a cociña tamén é un pouco de intuición e de cariño. Entonces non é unha lubina así, non vai ser o mesmo con a lubina así. O sea, ao final, o que lle damos nós é esa visión, ese tempo que lle tens que dar, ou igual que a verdura. Sempre dicían, é que en Galicia coceder moitísima verdura, está tal. Eu digo, pero tú sabes o que facíamos en Galicia? Nos a baixa temperatura inventámola fai un montón de anos, cando foi a cociña de ferro. A miña abuela deixaba o caldo na cociña de ferro, ou deixaba o guiso na cociña de ferro, e marchaba á horta, ás vacas, ás pitas, aos marraos, o sea, non se facía solamente a comida. Ademais, había en que esquina da cociña había que deixala. Sí, en que esquina. Iban movendo. Sí, decía, ostras, teño que ir aquí, aquí. Sí, e unha cociña de ferro que, claro, aquelo naquela esquina, guisabas a carne, ao mellor botaba 3 horas hasta que volvía, deixaba ás 9 da mañá, eso, pois, estaba espectacular. Ese xa era unha baixa temperatura a día de hoxe. É que realmente, senón, o que faz é replicar, imagínate, se tú esa lubina 80 grados tanto con tanto peso, sempre sale igual. Oye, que ten o seu mérito tamén, que non vamos escapar deso, non? Que é un tipo de un concepto diferente, e ten o seu mérito, non? Pero, por exemplo, eu agora montei un forno, bueno, atrás, tuve un capricho, montei un forno de leña tradicional, non? Porque é moi bonito. Sí que é bonito. É moi bonito. E dá calor. É moi bonito, uso cando teño tempo, porque isto, claro, pero tú imagínate, metes un asao, e chegar a facer o asao igual, eso é... La leche. La leche. Claro. É moi difícil, non? Pero realmente é o bonito, tío, que podas estar, que teñas pendiente, que teñas con mimo, e que podas sacar algo pues, o máis parecido posible, non? Pero con un sabor de verdad, con un sabor auténtico, non? Claro, en cambio, no meu caso, teño que estandarizar. Claro. Porque nos, se conseguimos un produto final, por exemplo, un galo de curral, nos facemos, sí que o facemos a baixa temperatura, pero dada agora, nos facemos a baixa temperatura e temos unhas instruccións de regeneración a hora de cando chega ese galo da túa casa. Entón, eu necesito que unha vez que abre o cliente a porta do forno e o saca, necesito que este sempre ben. Entón, para eso teño que ter unha preelaboración anterior que sepa que o que vou mandar en eses 40 minutos de forno a esa temperatura ten que quedar ben. Porque senón estou vendendo algo que non é o que digo. Claro, no vosso pero sí que caso, é verdad, aparte, é unha sí cuestión de que escala. seguramente ese galo, se o fixera no forno de leña de Martín, non iba a ser o mismo. Non, claro. Non iba a ser o mismo, e o seguinte galo iba a ser tan diferente. A mí iba a gustar máis, pero non é unha cuestión de gusto meu, é unha cuestión de... Eu teño que intentar facilitar ao cliente final algo que lle recorde o que comeu en casa de Martín.
porque igual non pode. É que, claro, eu, por exemplo, no fondo decían, cando blanquea a pedra, vale. E ainda estou buscando xe cando blanquea a pedra, Sí. sabes? Sí. No, e a mí decía, mi abuela decía, as patacas cando as sacas da tixola e as subían, é cando están. E claro, ti faz, pero non o es. E dice, pero usted non me ve a min. Como coño vai a oír as patacas? E sí que é certo que as patacas cando están fan... Digo, coño, pois sí que están asubiando, pero eso doume conta ahora. Pero o neno decía, pero que dis? Eu, que non escoita as patacas, pero que dis? Pero se non me oye a min, como vai a oír as patacas? Pois ela oía as patacas, cando estaban feitas. Ela decía, a ver, levanta. Ela estaba na outra punta da cociña, levantaba e dice, están, saca. Como decía, isto que é? Bruxería. Pero sí que é certo que ese tipo de historias é moi bonito que non se perdan. Sí. E no voso caso, todo este tipo de valores teñen cabida? Sí, por suposto. Nos intentamos recuperar recetas tradicionais que nos traen os nenos. Antes pedíamos e agora xa non las traen. Traenos os nenos as recetas. Incluso facemos obradoiros de recetas tradicionais. Unha vez me pediron se podían facer ovos de Pascua, digo, como ovos de Pascua? Vamos a facer un roscón de Pascua, que é o típico de aquí, ainda o fixemos o martes. Entón, bueno, pois fariña moída aquí en Lalín, muiño de pedra, ovos ecolóxicos, que teño aquí o meu produtor de ovos, que, por certo, os estou comprando bastante máis baratos que no supermercado. E sí que, bueno, eles tamén piden cousas moi actuais, como, por exemplo, os dos grandes de comidas rápidas, non? Por exemplo, o polo do KFC. Que cando nos haces? Bueno, pois vamos a facer polo TFC, que é o polo de tintureira fried chicken. Pois chamamos así, eles encanta. O sea, nos compramos o polo, rebozámolo, fritímolo. Bueno, dicen que está máis rico que ese. Certo que sí. Claro. O sea, sí que recuperamos as recetas tradicionais, pero bueno, tamén intentamos adaptarnos a... Pero eu penso que ese equilibrio é moi importante, Sí. non? Porque agora mesmo pois as xeracións máis novas teñen acceso a toda unha serie de cousas. Eu sempre digo que a miña filla con 16 anos probara máis comidas do mundo das que eu probara con 30, dedicándome a escribir sobre gastronomía. E iso é unha sorte, sen dúbida. Pero temos que ser quen de atopar ese equilibrio, non? De que non nos coma todo ese terreo, de que, como dicías ti, que si se fan unhas guiozas que se fagan ben, pero que eso non nos impida pois atopar outras cousas. Porque, entre outras cuestións, máis alá de traballar a un nivel interno cara adentro, pois con cuestións de cultura, de identidade, que son moi interesantes, pois pode ter tamén un valor en algo ao que aludíades antes, que é tamén como a imaxe que se traslada cara fora, un valor probablemente de interese turístico nun momento pois no que o turismo pois económicamente tan importante, pero tamén é algo que temos que aprender a modular ben, porque pode írsenos das más, non? Os que somos de Santiago, pois ás veces vemos experiencias que nos fan pensar que hai que modular. Eu penso que a gastronomía, que a cociña, e que o produto local pode axudar moito neste sentido, non? A xerar unha identidade, unha imaxe de marca como destino turístico, pero tamén a darlle un valor engadido a ese destino turístico e a que ese turismo pois deixe máis recursos na contorna, porque está axudando a dinamizar pois o tecido económico, o tecido productivo local. Vos vedes que hai, entendo que sí, que hai un turismo que ven a Galicia por cuestións gastronómicas fundamentalmente, pero hai un cambio cara a valorar pois ese produto local a escala, o que dicíamos, xente que ven a Verín a comer o que se come en Verín ou que ven a sober con curiosidade polo que se come aí. Pensades que o mercado turístico en Galicia está indo cara aí ou nos queda moito por facer? Sí, cada vez máis. Eu creo que cada vez as cidades teñen de todo, pero depois ao final ir to rural así un fin de semana e moitas veces escolles o sitio para o restaurante. Eu, por exemplo, fago tamén peregrinaxe gastronómico, escollo, a última vez fume a outros porque estaban os do secadeiro e me encantan, e fume ali, co rapá, para dicir, bueno, por veña, vou a unha zona por un restaurante. E a min estaban pasando eso, a min aí atrás, eu que sei, fai un mes ou así, veume xente de Madrid. O sea, directamente de Madrid, veñen no AVE, porque teño ahora a estación do AVE cerca, e viñeron directamente de Madrid e dixeron que, claro, que seguían as redes e tal, e que lle gustaba moito. Entonces, dicer, jolín, que xa que che veñan desde tan lexos, non, a probar a comida, pois eu creo que sí, que está aumentando o turismo gastronómico moito máis, e tamén buscando un pouquiño
non esas cidades, ao mellor tamén un pouquiño máis o rural, non sei se che pasa a ti. Sí, no, sobre todo desde o COVID para aquí, sabes, hai un repunte no rural, increíble, non? Nos encima co reclamo de Ribeira Sacra, que, sabes, que está pegando, pues está... É que está moi guai. A Ribeira Sacra... Está que non damos feito. No, sobre todo penso que cambiou a tendencia hacia este tipo de ofertas, porque antes, cando andabas por aí polo resto de España, non facían máis que, de Galicia, que bien se come, fuimos allí, comimos unha mariscada por 25 euros cada uno. O que comeches a langostinos. E digo, me vas... Langostinos da casa de Dios. Vasme perdonar. Ou fuimos aí, nos puxeron churrar e pagamos 12 euros cada uno. Pero eso non é comer ben, eso é comer moito. Claro, en cambio agora sí que é verdad que, eu teño moitos amigos no País Vasco que, porque eu nacín ará e veñen moi a menudo a Silleda, a zona onde vivo eu, e cada vez sí que van dicindo, tiñamos que ir aquí a probar este tal, ou tiñamos que ir aquí a probar, pero xa queren ir a probar, non queren ir a decir, vamos de papatoria, non, vamos a ir a probar e vamos a ir a ver, e así tamén vemos esa zona que non conhecemos. Que se foi un pouco a imaxe que transmitimos durante moito tempo e que nos está costando cambiar, non? Claro, Eso de, en Galicia comes a fartar por 10 euros. Mira, todo non pode ser. Primeiro, non sei se comer a fartar por comer a fartar é un valor en sí mismo. E segundo, é que todo non pode ser. Se é moito de calidade non pode ser barato, se é moito barato non pode ser de calidade. Seguides atopando ese cliente, pode que ás veces unha certa incomprensión cando apostas por unha verdura, por un vexetal máis lixeiro, que lles rompe un pouco a cabeza respecto ao que pensaban. A mí dame ganas de chorar, a veces. Pero eu son un pouco a porta de Galicia, non? O sea, estás moendo demasiado. Bueno, son un pouco a porta de Galicia porque entran por a autovía, xusto eu creo que sales ás 10 da mañá de Madrid, xusto che cuadra comer onde min. Entonces moitas veces dicen, chegan a xa, mira, me pones un albariño, un verdejo, digo, tú onde estás? Ou, claro, non tienes parrillada, non tienes pulpo a feira, ou cosas así. Claro, non coinciden o tipo de restaurante como mellor fago eu con Galicia. Moitas veces veñen eso, en plan, quero unha mariscada super grande ou quero eso, un peixe, unha carne barata, é o que decías, non pode haber moita carne barata, porque que estás comendo? Claro. Non, estás comendo... Non quero dicir, pero... Non digas. Mal. Sabes que podía dicir, pero non iba a dicir. Eu estaba... Non iba a dicir, non vou dicir. Pero sabemos o que comemos, o sea, somos o que comemos. E hai unha frase que fai da túa comida o teu alimento, do teu alimento a túa medicina. Entonces, é importante que eso, saber que se vamos a comer unha fuente de churrasco e nos van a cobrar 12 euros, a calidad non vai ser a que ten que ser. Ao mellor seguramente que estés comendo máis hormonas que outra cousa. Sí. Ou antibióticos. Ou antibióticos, eso, entonces é mellor comer ao mellor unha costiña máis pequena con moitísimo máis sabor e comer un pouco de verdura e comer un pouco de patatas que comernos unha fuente de carne que depois ao final que comemos, enchémonos e non fixemos máis nada. E todo isto que estamos dicindo nos trae a que hai un organismo regulador a que vexo a Ramón que o CRAEGA que nos garantiza que todo eso é ecolóxico e que ten unha calidade está libre de antibióticos, libre de hormonas, de pesticidas que nos vai a alimentar, nos vai a fartar. Que eso pasou un pouco nos 80-90 tamén, que eu chamo ya a xeneración langosta, que invadiu todo completamente de pesticidas. Entonces, claro, estaba todo herbicidas para todos lados. Eu as silvas xa non as corto, eu botolle herbicida e que morran as silvas. Claro, pero depois tú vas a comer as moras que salen na silveira do lado. O sea, é darlle ao teu neto esas moras no yogur. Entonces, moitas veces non eran conscientes ou non había suficiente información porque Monsanto fixo eso, cubriu Galicia de pesticidas, herbicidas e todo isto. Entonces, eu cando sale o meu veciño co sulfato, de onde vas? Sabes? No, pero... Xa estás, que as tuas tonterías, non estou con as miñas tonterías, non vayas ás miñas hortas. Hai máis esa, Tú, cando hai unha vez que teño que facer alguna cousa por aí adiante, te vas con produto ecolóxico, non? E o primeiro que te encontras é a señora ou o señor de turno e dice, eso, o ecolóxico non existe.
Sí. Claro. É dicir, Son os padres. Como que non existe o tema ecológico? Non, como non me diques, non colles nada. Sabes? Ese é a imaxe moitas veces da xente, non? Por ignorancia, quizás, non? E sí que é verdad que, claro, que o traballo ecológico hai moitísimo traballo, porque os tratamentos ten que ser máis constantes, hai un traballo máis da pé de orca, non é botar un produto e marchar, non? Claro. Entón, É máis arriscado tamén, claro. Claro, realmente a xente o que non quero mellor é estar atado a unha horta constantemente, non? E seguramente aí está o gran valor de selos como Craega, non? De Efectivamente. garantir que tes todo o bo desas prácticas Efectivamente. tradicionais, pero que hai unha trazabilidade e un seguro de que esas outras prácticas que lamentablemente estaban e siguen a estar en boa medida moi extendidas, pois non forman parte destes alimentos amparados por ese selo. Temos que ir rematando, vou vos pedir unha última ronda, que me digades que esperaríades ou que lle pediríades a selos como o do Craega para os próximos anos. Nós como non empresa, como comedor escolar, para nós é máis fácil comprar en ecolóxico, porque, por exemplo, os yogures, o primeiro que me ven á cabeza, eu estou unos comprando a mitad de precio, porque compro directamente ao produtor, pero eu salgo da porta do colexio e xa non podo mercar ese yogur a ese precio, sabes? Entonces, pois, non sei como podería facerse chegar ao produtor directamente, sabes, como consumidor, sin traballar nunha empresa. Un contacto máis directo, unha interlocución máis directa. Sí. No vosso caso? Sí, no noso caso, bueno, nós sí que estamos empezando a facer, pero sí que sería ideal que selos como Craega, o que un pouco que decía Livia, que se podera consolidar unha estrutura para poñer en contacto non só a restaurantes ou a empresas cos proveedores, senón a nivel particular, o sea, cos produtores, perdón, para evitar o encarecemento do produto que suelen ser sempre os intermediarios, non só na alimentación, en todo. Entón, saltarnos eso e o que queira beneficios a costa dun campo que o traballe, non a costa do traballador do campo. Entón, que se podiese formar esa estrutura que pusese, que dera visibilidade sobre todo aos produtores e que dera facilidades a todos para poder acceder a eses produtos, é un pouco o que decía Livia. Nos, no noso caso, temos que facelo directamente nós, saltándonos estruturas, porque necesitamos moita producción. Escala, claro. Necesitamos, o sea, producimos a gran escala, entón necesitamos, pois, xa buscalos nós, a parte de estruturas e tal, pero sí que o ideal sería para moi pequenos produtores, unha persona que, como decía Begoña, ten 2 hectáreas e ten variedade de produtos, a ver que por o traballo que vai pasar traballando que lle vai a dar un beneficio, sobre todo co carrisca, porque o que falaba Martín, non é botar un pesticida de largarte, non? Hai que estar pendiente, ostras, isto ten pulgón, teño que facelo desta maneira, teño que facer isto para que non me colla niebla, teño que, claro, non vou utilizar nitrato de cobre, non, pois voume preocupar de tapalos, de non sei que, pois todo ese traballo que garantice un beneficio para que podan seguir, para que podan seguir producindo, sobre todo. E desde os restaurantes, que pediríades de cara ao futuro? Vamos a poñer deberes o Craega, non? Sí. Eu en 3 palabras: promoción, educación e profesionalización. Eu se fan iso nos próximos anos va a ser a leche el Craega. Sí, eu opino mesmo con Martín. Sobre todo, necesitan os proxectos pequenos necesitan que os mostren. Eu creo que eles, a través, pois, a mellor de publicidades, de anuncios na tele e de cousas así, nós facémoslo moitas veces cando falamos na tele dun produto, van a mí botar unha bronca aí un día, que dixen o nome do queixo onde se fabricaba e todo. No, dixémolo todo. O sea, dixerme, sabes que non podes facer publicidade? Digo, non fago do meu do restaurante, pero fago lle do queixo. Eso sí que intentamos colar así algunha, constantemente. E se non é un produtor en concreto, si que é unha zona, unha IXP, unha DO. E intentamos sempre facer eso. As DOs e as IXP sí que somos libres de poder decir, pero sí que é certo que sí que lle poñemos algo. Eu dixo, no Páramo en Lugo hai un queixo que fan Gandería Quintián, néboa, que rico. E depois chámame Chelo o día seguinte e diceme, sabes que se acabou en Santiago o queixo? E xin, mira. Para eso ten que valer. Penso que a televisión ou cualquier medio de comunicación ou Instagram ou as redes e todo eso, eu creo que a través deles, que podedes facer perfectamente, podedes invertir un pouco de pasta, e facerlle promoción a esos produtores, sacalos, que se lle poña a cara, que teña visibilidade, e iso para eles é a leche. O que se vexa, o que fan. É que sea gratis, peles.
Home, por suposto. É importante que sea É gratis. fundamental, non? Xa Fundamental. avanzamos moito, pois agora poñer cara, dar valor Sí. ao traballo, pois moitas veces que Sí. tan anónimo, ao que non se Sí. lle dá ese valor simbólico, pero tamén material no mercado, pode ser un dos retos para o futuro. Quedamos sin tempo, que pasou axiña, pero levamos hora e media. Carai. Nada, só quero agradecervos as vosas sin achegas. Seguro que podíamos continuar a conversa, así que nada, aproveito para pedirvos que outro día lles deades oportunidade de seguir, pedirvos tamén un aplauso para eles. A vos. Gracias. A vos o aplauso é para vos por aguantar Sí, a gracias. grasa que vos metemos, que non foi pequena. Eso, comprad en ecolóxico, que saberedes como sabe moito mellor. Gastado ecolóxico todo. Sí.